Boas tardes a todos e todas. Benvidos a esta charla que nos vai a ofrecer aquí Alfredo Erias. O 14 de abril deste ano, aniversario da proclamación da Segunda República, será para Betanzos un día particularmente especial, porque fará 20 anos que foi entregada ao noso concello a bandeira do goberno republicano español no exilio. Unha gran cantidad de documentos dese goberno e da delegación do Consello de Galiza para Europa e de outras institucións. Hai que recordar que esta doación, o 14 de abril de 1997, fixoa dona María Josefa Castelo Gómez, viúva de don Xavier Albajar López, cumprindo unha promesa que este lle fixera ao noso arquiveiro aquí presente Alfredo Erias. Don César Albajar Dieguez e o seu fillo Xavier foron, entre outras cousas, delegados para Europa do Consello de Galiza, representándoa no movimento europeo, na Unión Federalista das Comunidades Étnicas Europeas, en todas as instancias nas que Galicia tiña que estar representada, e isto a pesares das circunstancias que concurrían naquele momento. Por iso, e polos cargos que Xavier tivo no goberno republicano, custodiaba este importante patrimonio que posteriormente Alfredo nos fará mención. Xa aludín a Alfredo Erias e quero volver a facelo con enorme agradecemento, porque sería a estreita colaboración e amizade que tuvo con César Albajar Dieguez o motivo polo que nós dispoñemos destes importantes fondos. Tamén tivo que ver a amizade con Xavier, fillo, para que servise de ponte entre a familia e as nosas institucións culturais. Deste feito, don Xavier foi nos últimos anos da súa vida un investigador máis que publicou os seus números no Anuario Brigantino, concretamente entre 1988 e 1993. Hoxe, honro ben anunciar que o Concello de Betanzos abre completamente esta documentación ao mundo, a través, como non pode ser de outra maneira, de internet. O autor da página web, como de outras web culturais, é Alfredo Erias, que leva traballando moito tempo nela e que foi axudado nas labores de digitalización por José María Veiga e por Ermita Rodríguez. Neste senso, tamén teño que agradecer públicamente a axuda económica para a digitalización que tuvimos por parte do Consello da Cultura Galega. Ten a palabra Alfredo Erias, que nos vai a presentar a páxina web con este importante fondo documental. Tes a palabra, Alfredo. Moi agradecido, señor alcalde, gracias a todos. Desde o día en que entrou esta documentación no Arquivo Municipal de Betanzos, consciente da súa importancia, tiven a necesidade de mostrala como fose, mostrala para abrila ao mundo da investigación e de todos, e tamén porque era unha forma de salvala do futuro sempre incerto. Neste senso, recoñezo que estou marcado por aquela visión, vamos ver a visión esta, que iso sempre se queda marcado na cabeza, aquela visión catastrófica dos papéis que foran do Arquivo Municipal de Betanzos e que se atopaban tirados en edificios abandonados en marzo de 1981, cando o fotógrafo Masaca sacou as fotos que todos coñecemos. Esas imaxes debemos telas sempre presentes para estar alerta, porque a historia non sempre vai a mellor. A páxina web que vou presentar é, entre outras cousas, para min unha homenaxe a César e a Xavier Albajar, e como bandeira do goberno republicano no exilio, esta documentación procede deles, creo que é necesario dicir algo de quen son estas persoas. Sobre César Albajar, Victoria Armesto fai unha preciosa semblanza, non completa evidentemente, pero moi interesante nun artigo de La Voz de Galicia. Di así: además de periodista, César Albajar era funcionario municipal y durante muchos años fue el secretario
y hombre de confianza de los alcaldes. Era muy gracioso y cáustico, muy coruñés. Escribía artículos graves y documentados porque había adquirido una vasta cultura autodidacta, pero también se divertía escribiendo unas coplas satíricas que se publicaban todos los domingos en La Voz de Galicia. Otras coplas de Albajar que no podían publicarse en el periódico circulaban por toda la ciudad. Ahora mismo me viene a los labios aquella que le dedicó a un banquero y siento no poder repetirla porque, aunque el aludido falleció hace mucho tiempo, molestaría a sus descendientes. No obstante, su tendencia satírica no podía reprochársele a César Albajar sentimientos bajos de envidia, porque fue en lo fundamental un hombre bueno y generoso, aunque un poco demasiado coruñesista, como lo eran en general todos los republicanos del casino. El mayor horror de César Albajar era que si un día, por milagro de la providencia, triunfaran los galleguistas, se llevaran la capitalidad de Galicia a Santiago de Compostela y que la política gallega acabara dirigida por el arzobispo y por los canónigos. Ya en el exilio, en donde tanto se aprende, César Albajar se decató de cuán infundados eran sus miedos y se ligó muy hondamente con la cultura gallega. También entonces se aproximó a los viejos principios abandonados y en la primera carta que me dirige desde París el 15 de septiembre de 1964 se despide de esta forma: celebro que los manes de Feijóo, non es de Feijóo, Sarmiento y don Gregorio Marañón nos hayan puesto en relación. Nada ocurre por casualidad. Bueno, obviamente a súa biografía é moi interesante. Como periodista, como político republicano, foi gobernador civil en Soria, entre outros cargos, como representante do Consello de Galiza en París, desde o 18 de decembro de 1957 e da Irmandade Galega desde o 17 de xaneiro de 1958. Carlos Pereira, nun traballo do Anuario Brigantino 2002 titulado César Albajar, Diéguez e o republicanismo galego en Europa, Carlos vai pechar este ciclo de conferencia precisamente, dá datos precisos e abundantes da súa peripecia vital desde o final da Guerra Civil, a chegada e conseguinte odisea por Francia e tamén do seu papel como delegado das citadas entidades galegas para Europa. En canto ao seu fillo Francisco Javier ou Xavier, porque así aparecen moitos documentos, Albajar López foi mobilizado no 1938 en plena Guerra Civil, pero aos 5 días de estar na fronte pasouse ao exército republicano. O 30 de marzo de 1939 foi capturado no porto de Alicante polas forzas italianas e internado no campo de concentración de Albatera de Catral, do que pronto escapou cara a Coruña, escondéndose durante anos en Mercurín, Cambre. Desde 1965, xa en París, sería o delegado do Consello de Galiza para Europa, cargo no que xa estivera seu pai desde o ano 58. O Consello de Galiza fora fundado por Castelao e por outros galeguistas en 1944 e aglutinaba todas as forzas políticas galegas no exilio. No goberno republicano español no exilio, Xavier foi de 1959 a 1965 secretario do Ministerio de Información, Propaganda e Arquivos. Por certo, temos hoxe aquí o fillo do ministro de Información, Propaganda e Arquivos, que era don Salvador Echeverría, e temos aquí o fillo don Carlos Echeverría. Así que isto tamén se fai en honra a ti, Carlos, é o que representas. En fin, decía que no goberno republicano tivo eses cargos, foi tamén secretario contable do Ministerio de Facenda e tamén de 1967 ao 69 secretario da Presidencia. No 57 foi nomeado canciller honorario do consulado, adscrito ao Consulado Xeral da República. A el débese a fundación da Casa de Galicia en París e así mesmo foi o primeiro presidente do Fondo de Axuda aos Republicanos Españois,
ao tempo que presidía a Agrupación Republicana Democrática Española en París, ARDE. A principios da transición regresou a Galicia vivindo coa súa dona María Josefa Castelo Gómez en Tabeallo Carral, concello do que sería alcalde polo PSOE de 1983 a 1986. No Anuario Brigantino deixou páxinas de gran interés para a historia contemporánea de Galicia e máis aló. Coñecín de lonxe a don Xavier sendo eu mozo. Vamos poñer algunhas outras imaxes, para iso temos unha galería aquí. Bueno, isto está en internet, está, e polo tanto pode ser un pouco lento, a ver se non é demasiado. Bueno, esta é unha foto que lle saquei a eles cando ele estaba enfermo. Ahora este? Pois sí. Coñecín de lonxe a don Xavier sendo eu un mozo en Presedo a mediados dos anos 70 do século XX. Ali no desaparecido campo de fútbol tiña lugar un partido entre un equipo de xogadores da comarca, no que supoño xogaba Antonio Carro, o mellor de todos, contra outro formado por traballadores da autopista do Atlántico, onde traballaba Xavier. Pois ben, aquel día quedoume moi marcado porque Xavier era o entrenador do equipo da autopista e estaba constantemente correndo a banda, animando aos xogadores, corrixindo posicións, etc. Ninguén ali vira tal cousa. O fútbol, soubeno despois, foi sempre unha gran paixón para el. O caso é que gañaron os da autopista e a xente estalou toda nun gran aplauso para Xavier, máis que para os xogadores, porque o verdadeiro espectáculo fora el. Pasaron os anos e a casualidade quixo que eu coñecera nunha moza en Betanzos, no Reibrigo, claro, que terminaría por ser a miña primeira muller, Pilar Morandeira. E Pilar é de Tabeallo Carral, é familiar da muller de don Xavier. Mesmo Xavier creou unha asociación de veciños ali para levar a cabo unha serie de reivindicacións dos traballadores dunha empresa. E Pilar era íntima colaboradora súa e moi admiradora del. Esa admiración pasoume a min e en canto nos coñecimos a relación foi constante. Continuando de algún xeito a actividade política do exilio, presentouse, como xa dixen, as eleccións municipais de Carral do 8 de maio do 83 e rematou por ser alcalde, onde, por certo, nesa localidade unha rúa leva o seu nome. Pilar e eu estivemos na festa da súa victoria e por aquel tempo eu viña de gañar a oposición de arquiveiro bibliotecario no Concello de Betanzos e pouco máis tarde, a principios do 84, Antolín Sánchez Presedo nomeoume director do Anuario Brigantino e do Museo das Mariñas. Todo isto digo porque ten sentido na relación que tiven con Xavier Albajar, porque pronto enfermou, non saía da casa, todos os fins de semana eu estaba con esa familia. Nese contexto da enfermidade de Xavier, a Pilar e a min ocurriúsenos para animalo, propoñerlle que fixera algún traballo no Anuario Brigantino e resultou ser unha boa idea ata o punto de que quizáis en boa maneira viviu os últimos anos da súa vida para publicar no anuario esa serie de traballos que finalmente chegaron a ser 6. En todo ese tempo os lazos de amizade entre nós foron moi fortes. Eles non tiñan fillos, eu sentíame mimado por eles como se o fose. En máis dunha ocasión, despois de falarme da importancia e significado da bandeira republicana do goberno español no exilio, que ele guardaba con documentos e impresos varios, enumerábame unha longa lista de personalidades que se enterraran con ela, como Félix Gordón Ordax, Diego Martínez Barrio, Salvador Echeverría, o seu pai César, e a continuación dicíame que el sería o último en facelo e que despois desexaba que todo fose para o museo e o arquivo de Betanzos. Xavier finou o 12 de decembro de 1996 e a súa viúva, María Josefa Castelo Gómez, cumpriu a promesa que el me dera de tal maneira que o 14 de abril de 1997, con motivo do 66 aniversario da proclamación da Segunda República,
na sala capitular do Concello de Betanzos, fixo entrega da bandeira do Goberno Republicano Español no exilio en París ao Museo das Mariñas, na persoa do alcalde Manolo Lagares. Coa bandeira chegou tamén un rico fondo documental que ten unha importancia de primeira orde para coñecer as estrategias de supervivencia no exterior non só das persoas, senón tamén das ideas republicanas, na longa espera que supuxo a era de Franco ata xermolar de novo na transición democrática e na Constitución de 1978. Comprenderán, polo tanto, que presentar públicamente hoxe aquí a páxina web de todo este patrimonio documental ten para min unha significación que vai moito máis aló do meramente profesional. Teño que advertir que a páxina web está en probas e que cada vez que a vexo sempre lle atopo algunha cousa. Son moitísimos enlaces, moitos documentos e seguiremos traballando nela e calquera que vexa algunha cousa, algo que non funciona ou algo que debía sair e sale outra cousa, pois lles agradecería que nos dese un toque a José María ou a min para ila perfeccionando e poñela da mellor maneira. Faltalle aínda un pouco, pero de momento a inmensa maior parte da documentación xa está en internet e polo tanto está a disposición da xente. Como poden ver, vamos a ver se o poden ver, efectivamente, a páxina web que se encadra na máis xeral do Arquivo Municipal de Betanzos e esta a súa vez na xeral do Concello, www.betanzos.net, ten como pórtico de entrada un retrato de César Albajar, outro do seu fillo Xavier, no seu despacho do Goberno Republicano Español no exilio parisino, cun bandeirín que hoxe se atopa nunha vitrina no Museo das Mariñas. Estes retratos flanquean dous símbolos de gran potencia, a bandeira do Goberno Republicano Español no exilio e a bandeira da Irmandade da Fala de Betanzos. E aínda máis, se volvemos á galería, verán que a beira desas bandeiras está, como non podía ser de outra maneira, o busto de bronce de Castelao que veo do Centro Betanzos de Bos Aires. Bueno, aí se ven pequeno, pero debería abrir. Sí, agora xa. Ben. Bueno, a articulación da páxina web, esta páxina web é complexa. E eu non son un técnico, sempre o digo, en páxinas web. Eu o que quero é abrir e sei facelas a un nivel limitado e sempre intento que se pode chegar ao obxectivo, é dicir, ao documento con un toque de rato, mellor que con dous. En canto a complexidade de institucións que aquí aparecen e de elementos, están un pouco tamén organizados por cores. Os elementos galegos teñen esa banda azul da bandeira de Galicia e aí está a delegación do Consello de Galiza para Europa e a Casa de Galicia en París. Despois, sobre o vermello da bandeira republicana, está o Goberno Republicano Español no exilio, a agrupación a la Tercera República, que era unha entidade política que non é do exilio en realidade, é da plena época da Segunda República e que ten por base a Coruña fundamentalmente, e que pretendían, non lles gustaba a Segunda República, César era o líder, deu mítines no Teatro Colón, etc. E bueno, ten Pereira tamén un traballo sobre esta cuestión que poden ver aí e bueno, logo igual falamos algo máis desta, dependendo do tempo. Está Fare, antes falo de Arde, da que está na esquina, porque Arde era o partido, o último partido, digamos, republicano no exilio, e como Fare depende de Arde en realidad. Fare é un fondo de ayuda aos republicanos españoles, é unha entidade que intenta axudar aos vellos republicanos do exilio que o pasan mal, moitos deles, non?
Ben, despois temos, con un fondo azul europeo, digamos, temos o Movemento Europeo e a Unión Federalista de las Comunidades Étnicas Europeas. Despois, no centro, temos elementos biográficos, sobre todo de César, de Xavier Albajar, de momento de César. Logo hai unha hemeroteca, e esta hemeroteca é xeral de todo o fondo. A medida que se vai indo por as distintas seccións, vamos a chamar así, pois pode aparecer tamén hemerotecas específicas de cada elemento, pero esta hemeroteca, esta que aparece aquí, é toda a hemeroteca. Despois hai a galería de imaxes, na que xa estuvemos algo, e por último está isto que se chama investigación, son traballos xa publicados utilizando como base documental estes fondos. Bueno, estamos na delegación do Consello de Galiza. Podemos acceder á acta de Constitución, se pincha e se accede. Non vamos a pinchar en todas as cousas porque eso faría isto interminable. Constitución do 15 de novembro de 1944 en Montevideo, que tentaban xuntar todos os deputados galegos da Segunda República por riba dos partidos para dar un órgano político de referencia a Galicia no exilio a partir do Estatuto de Autonomía do 36, que non dera lugar á prevista creación da Xunta. Xa sabedes que a iniciativa foi de Castelao, o seu primeiro presidente, á beira de Antón Alonso Ríos, Suárez Picallo e Elpidio Villaverde, máis tarde tamén Alfredo Somoza. Defendían o dereito de autodeterminación para Galicia, pero descartaban o separatismo. Querían unha unión pactada de todos os povos de España e, se fora posible, da península. Asentado en Bos Aires, as delegacións máis importantes que tivo foron as de Montevideo, México e, sobre todo, París. Esta, a de París, dirixida primeiro por César Albajar e logo por seu fillo Xavier, tivo como misión principalísima que Galicia tivera presenza no movemento europeo e para iso empezou por ingresar, non sen dificultades, no Consejo, literalmente leo, Federal Español del Movimiento Europeo, que presidía Salvador de Madariaga, do que eran íntimos amigos. Foron apoiados neste empeño polo Partido Nacionalista Vasco, por Acción Nacionalista Vasca, Esquerra Republicana de Cataluña, Acción Republicana Democrática Española e, sobre todo, polo propio Madariaga. Dese xeito, Galicia estivo presente en todos os actos que organizou o movimento europeo e nas decisións do Consejo Federal Español del Movimento Europeo, como recorda o propio Xavier Albajar nun dos traballos do anuario. A síntese informativa é un tipo de documento que relata as actuacións máis destacadas do Consello de Galiza. Este documento temos para 1965. En no 66, o primeiro documento está feito en Bos Aires, pero este do 66, que esperemos que se abra un día destos, está feito por os Albajar e ten un contido máis de servicio de información, tipo CNI de alguma maneira, non? E pormenoriza moito, digamos, unha serie de circunstancias políticas que estaban ocurrindo en París nese momento. Bueno, isto está en internet en directo a estas horas, non sei se hai moita xente. Abres ou non abres? Vamos a supoñer que abriu, non pasa nada. O boletín. A delegación do Consello de Galiza en París tiña un boletín oficial informativo, né? E bueno, é un boletín periódico, pero resulta curioso que, bueno, se dá de 1963 ao 67, pero solamente o temos dous números no 63, un no 65, dous no 66 e un no 67. Edítase no barrio de Belgrano, en Bos Aires, e a delegación de París e os seus informes teñen aquí acollida, como por exemplo en agosto do 66,
como tamén non podía ser de outra maneira a morte de Suárez Picallo, o recordo permanente a Castelao, pero tamén se posicionan sobre feitos da actualidade como o encoro de Fenosa que pretende asulagar Castrelo de Miño e que o Consello de Galiza condena. A correspondencia é un dos capítulos estelares desta web porque aquí hai unhas 400 cartas das que o denominador común son o Salvajar, pai e fillo, e a súa actividade como representante do Consello de Galiza para Europa, porque non había ninguén máis daqui, de Galicia, diante do movimento europeo, por exemplo. Ian a congresos, eran convidados a recepcións por altas personalidades, en fin. E por estas cartas desfilan nomes como Alfredo Somoza, Alonso Ríos, Suárez Picallo, Alonso Pérez, Xosé Abraira, Uxío Carré, Juan Nalla, Ramón Cabanillas, Ramón Piñeiro, Luís Molís, Francisco Regueira, Jesús Canaval, Manuel Martínez Lamela, Antón Represas, Josep Tarradellas, Josep Santaló, Luís Gausachs, Julio Just, Charles de Gaulle, Félix Gordón Ordás, Fernando Valera, Emilio Herrera Linares, José Maldonado, o presidente das Nacións Unidas Után, Manuel Dirujo, etc. De toda esta correspondencia de alto nivel resulta destacable o papel de Tarradellas como presidente da Generalitat de Cataluña, que enrodeado por entidades políticas catalanas no exilio mantivo viva a Generalitat ata a súa chegada triunfal a Barcelona o 23 de outubro de 1977. Na correspondencia da delegación do Consello de Galicia aparece polo menos en 35 documentos, quizáis en máis. Vou poñer hai un pouco dándolle voltas a todo isto, me atopei cunha carta curiosa precisamente de Tarradellas que lle manda a Areiza, e o que facía Tarradellas era logo facía copias e as mandaba a unha serie de entidades políticas, entre elas a delegación do Consello de Galiza, por eso está aquí. Unha carta do 73 de outono. Chegamos a ela ou non? A ver se chegamos. Creo que é esta. A ver. Vamos. Bueno, xa leredes, porque isto está en internet, non? O home Tarradellas está moi enfadado con Areiza, porque Areiza dixo algunhas cousas sobre Cataluña que non lle gustaron, e bueno, a ver se leva algo. Por leer este párrafo, porque é moi simpático. Sus declaraciones parecen deliberadamente encaminadas a borrar la imagen que de usted nos habíamos forjado. En efecto, todo nos inclinaba a creer que la concepción de sus posibles responsabilidades en la vida del país se acompañaba del fervoroso deseo de abrir un periodo de franca comprensión y convivencia. También ha de permitirme que le exprese mi sorpresa y mi disgusto ante el hecho de que pueda aceptarse como resultado positivo para el futuro de España el fruto de la política de brutal represión y de ignominiosa asimilación en el orden político y espiritual que hasta hoy se ha seguido contra Cataluña. Esta era Tarradellas, se andaba por las ramas. No apartado da delegación do Consello de Galiza en París temos as publicacións galegas que poden aparecer tamén en algún outro lugar, pero aquí están recollidas todas, salvo despiste, que o podemos ter porque isto nos supera. Pero intentamos estar á altura como podemos. As publicacións galegas, bueno, pues en xeral son folletos editados, como digo, por entidades galegas entre 1948 e 1976, sobre todo polo Consello de Galiza en Bos Aires. O Día de Galicia ou o Día das Letras Galegas é case sempre o mellor motivo para facelas, pero tamén hai acontecementos singulares que as motivan, como o caso do primeiro Congreso de Emigración Galega en Bos Aires no 1956. Outras publicacións proceden directamente de partidos políticos como é o caso, a ver, desta o Partido Galego
socialdemócrata, non? Pero aquí xa estamos en 1974, non morreu Franco aínda, pero se están preparando os partidos galegos. Hai outro, do 76, Franco xa morrera, e se fai un Consello de Forzas Políticas Galegas intentando xuntar diversas forzas, e logo hai un manifesto da Unión do Pobo Galego con 10 puntos famosos, e acompaña unha carta, 10 puntos que din, por exemplo, primeiro, Galicia é unha nacionalidade como tal ten dereito á súa autodeterminación, e di no punto 3 os medios de produción, distribución e crédito pertencen ao pobo. No punto 4, a colectivización do agro comenzará cunha etapa cooperativa como fase previa á forma máis desarrollada de socialización. A pequena empresa e máis a industria artesanal serán concentradas en unidades productivas superiores. E desatopar moitas cousas curiosas se empezades a pinchar por aquí, moi interesantes, e que tamén nos explican de alguna maneira a xenética de partidos políticos que chegan ata hoxe, e bueno, nos axudan a comprender. Bueno, cambiamos de capítulo e pasamos á Casa de Galicia en París. Empeza por darnos acceso aos estatutos, ao regulamento interior e a unha asamblea de 1965. O 10 de xaneiro do 65 aparece como secretario Xavier Albajar e máis tarde será presidente. Se lemos o regulamento interior, creo ver claramente a man de Xavier Albajar. Na sección de correspondencia solamente temos unha carta de Juan Iglesias a César Albajar, na que lle anuncia que os estatutos xa están redactados e convoca a unha xuntanza. A sección de prensa danos acceso aos periódicos que editou a Casa de Galicia, xa, que tamén podemos ver na hemeroteca xeral, obviamente, que son Ecos dos Celtas de 1960 de 1960, que dirixe Pascual Sanz, e temos dous números, e Galicia en Francia, na que están detrás xa os Albajar, que seguramente lle cambiaron o nome porque consideraron máis axeitado tamén para o que ele representaba, non? E aparte, temos unha pequena galería fotográfica relativa ás actividades da Casa de Galicia en Francia por eses anos 60. Tiñan un corpo de danzas, bueno, vou poñer esta que están aquí moi aparentes. Tiñan tamén, pois isto parece máis ben un coro, e aquí pois volve a estar o coro, en fin. E Albajar tiña estas fotos que, bueno, son hoxe un documento. Pasamos ao goberno republicano español no exilio. Bueno, na esquerda temos non lle podo chamar unha sección, vamos a chamarlle un apartado, algo así, con informes, resolucións, declaracións, proclamas, artigos diversos, e que non atopei forma de organizalo de outro xeito. Isto, na medida en que o tempo non sexa favorable, intentaremos que funcione. Aquí están postos por orden cronolóxico e punto, están, se pode acceder a eso, pero a mí me gustaría que estuveran así, como están os impresos, folletos e libros, de tal maneira que cada persona que entre aí poida entrar, xa sabe o que busca cando lle dá o rato, non? O goberno republicano español no exilio tiña tamén un boletín, como non podía ser de outra maneira, e resulta curioso que a maior parte dos números, un montón deles, son do ano 47. Estamos en plena
posguerra da Segunda Guerra Mundial, e en esta época se consideraba, despois de Potsdam, etc., se consideraba que Franco, tiña non os días, as horas contadas, non? E se preparaban os republicanos no exilio para gobernar directamente. A realidade non foi así. Había notado, si hai o boletín de 1947 de... Sí, porque hai un rato sí, porque tiene un dibuixo gracioso. El fracaso del régimen franquista. Esto no 47. Y aquí está, bueno, pues alianza Franco-Iglesia, un dibuixo apropiado. Bueno, o goberno español no exilio, a súa creación foi un intento de manter a legitimidade republicana despois da Guerra Civil, e con base sobre todo en París sucedéronse os gobernos de Negrín, de Giral, precisamente con Giral estuvo de ministro Castelao no 46, Rodolfo Llopis, Álvaro de Albornoz, Félix Gordón Ordás, Emilio Herrera, Claudio Sánchez Albornoz e Fernando Valera. Os presidentes no exilio foron Azaña, que renunciou en febreiro do 39, sucedendo Diego Martínez Barrios, aínda que tardou en tomar posesión do cargo nunha sesión das Cortes Republicanas en México, 17 de agosto do 45 over, que co fin da Segunda Guerra Mundial a caída de Franco era inminente. Ali dixo, literalmente, el acuerdo de Potsdam ha disipado las últimas esperanzas del régimen de Franco. Martínez de Barrio falecería antes do dictador en París en 1962 e reemplazou uno Luis Jiménez de Asúa, que falecería en Bos Aires no ano 71 sucedendo José Maldonado. Bueno, isto que chamamos aquí arriba servizos de información non é o CNI da Segunda República, máis ben parece unha información con intención de ser periódica, quizás interna, non sei se a mandaban afora, feita a ciclostil, en fin. E estes dous apartados, bueno, este en realidad é un apartado, o apartado que chamamos impresos, folletos, libros. É un apartado que pasa que o dividimos, perdonad un momentiño, en dúas partes para que non pese moito e digamos que se abrise sin dificultades. Bueno, pois nada, isto xa está moito máis doado, así é como ten que estar, e aínda aquí habería que mellorar, pero bueno, así xa empeza a levar bo camiño. E bueno, non sei onde pinchar, pois vou pinchar en calquer parte, a ver se teño mala sorte e non me abre. Isto de pinchar en calquer parte é peligroso. Podes salir o que non queres. Bueno, da República Española ante as Naciones Unidas, don Álvaro de Albornoz, bueno, pois, ben, un folleto. Todas estas cousas xa vos podes imaginar que son prácticamente inencontrables. A ver, porque é moi complicado. Están editadas en poucos exemplares, en fin. Bueno, pois daquela podemos pasar, bueno, a correspondencia, tamén hai un apartado de correspondencia que tamén se pode facer mellor, pero de momento está por orden cronolóxico, e aquí hai unha serie de cartas do goberno republicano ás que se pode acceder. Pasemos á agrupación a la Tercera República. A agrupación a la Tercera República, un pouco como dixen antes, pois é algo que se creou na Coruña, liderado por César Albajar, que en ese momento era antiautonomista, cambiaría despois, de aí que o que dixera Victoria Fernández de España no artigo que lín, pois teña sentido, pero en ese momento, polo horror que lle producía, pois precisamente eso, que a capital pudera estar en Santiago, etc. Bueno, isto é un cartafol con recortes de prensa
no que está toda a peripecia do que foi esa agrupación a la Tercera República. Despois, o Fondo de Ayuda a los Republicanos Españoles, a correspondencia son moitas circulares, fundamentalmente, e nas que se pide, nas que se lamenta a situación dos republicanos no exilio, os vellos republicanos que tanto deron por España, etc. E o que se pide é axuda. Se está pedindo axuda constantemente porque é unha institución caritativa, realmente, non? Porque o concepto de seguridade social aquí non se pode aplicar. E depende, como digo, como xa dixen antes, do partido que arde. O partido é arde. Aquí temos os estatutos do partido, se pode pinchar e se ven. E despois temos abaixo pois as publicacións periódicas específicas que produce en este caso Acción Republicana Democrática Española, ARDE, ¿no? Que son República, órgano de Acción Republicana Democrática Española en París, República, órgano de la agrupación México, Acción Republicana Democrática Española, ARDE en París, en norte de Francia, xa noutra época, e finalmente no 76 Política e la agrupación de París, norte de Francia, etc. Como isto xa empecé a facelo ca hemeroteca hai anos, isto que vedes, estas barras vermellas separan os números. Entre cada barra vermella se pincha e sale un número desa publicación. E logo hai algunha correspondencia, non é moita, pero hai algunha. E entre a correspondencia hai unha que unha carta de Xavier Albajar que se abre, me gustaría leer un anaco porque é moi interesante. Vamos a volver atrás e vamos a dar outra vez, a ver se así, porque nos explica quen era Javier Albajar. París, 8 de mayo de 1965, dirixe a Francisco Boix, presidente de la agrupación de París Norte de Francia, de ARDE. Vou a leer 2 ou 3 parágrafos, ¿no? Mi querido amigo, lamento mucho tener que volver a dirigirme a usted en los términos en que lo hago después de la reunión del FARE del jueves día 6, en la que habrá usted podido observar mi buena disposición y mejor ánimo a seguir colaborando con todos ustedes en los trabajos de nuestro partido y asociaciones de él derivadas. Con esa buena disposición, se lo aseguro a usted, salí de aquella reunión, pero un nuevo hecho me obliga de nuevo a tomar la decisión, esta vez irrevocable, de darme de baja de ARDE y esperar, como les prometí, la reunión de la Asamblea del FARE para en ella, una vez dado cuenta de nuestra gestión, renunciar definitivamente a mi cargo de presidente de este organismo. Antes de exponerle a usted las razones que me mueven a tomar esta decisión, quiero repetirle lo que ya en otras ocasiones le afirmé, que sigo y seguiré siendo republicano y que si puedo ayudarles de alguna manera, desde fuera del partido, aquí estoy a su entera disposición. Ahora, los hechos. Recibí por correo en la mañana de ayer, día 7, una serie de circulares que ha tenido a bien enviarme el secretario de la agrupación, señor Ruiz Dasi. Entre ellas, una relatando lo que fue el acto del 21 de febrero. Comprenderá usted mi sorpresa y enojo al ver que entre los organismos y grupos allí representados que ustedes citan no se hace la menor mención al Consejo de Galicia ni a las Hermandades Gallegas, representadas allí por mi padre en primer lugar y por mí mismo, ambos debidamente acreditados por estos organismos ante el Consejo Federal Español del Movimiento Europeo y Pacto de Fuerzas Democráticas. Creo además que no era difícil señalar en un par de líneas y sin comentario alguno, si así lo deseaban ustedes, que también había hecho uso de la palabra en ese acto el señor Albajar. Lo que me parece inadmisible es que se ignore nuestra presencia allí de una forma tan radical.
No intento explicarme el porqué de este proceder, ni podrá convencerme ninguna explicación que ustedes pudieran dar. Créanme una vez más que mi intención después de la reunión del jueves era la de seguir en ARDE y en el FARE. Ahora, dignamente, no puedo seguir formando parte ni de uno ni de otro de dichos organismos. Ustedes me han herido esta vez no solo como hijo, sino también como gallego que soy, por encima de todo. No olvide usted que ya dijo Castelao que somos españoles porque somos gallegos, pues si no fuésemos gallegos no seríamos nada. Y los gallegos no seríamos leales con nosotros mismos si para proclamarnos españoles y republicanos olvidáramos el hecho diferencial de nuestra tierra. Bueno, no sigo. Pero ese era Xavier Albajal, cuidado. Era coruñés, falaba castelán, é certo, porque, bueno, os coruñeses nacen falando castelán moitos deles, pero defendía a Galicia como acabades de ver. Bueno, pasamos ao movimento europeo. O movimento europeo temos un apartado dedicado ao Consejo Federal Español del Movimento Europeo, con estatutos, con regulamentos, con declaracións, manifestos, informes e proxectos. Hai tamén un documento dun chamado Consejo Coordinador del Europeísmo Español, e logo hai as actas. Facía unha serie de xuntanzas e había unha serie de actas que están aquí e que, bueno, pues que pinchamos, sabemos as actas, o que dicían e o que pasaban en esos momentos. Ben. En canto ao movimento europeo, pues tamén temos un regulamento que se pode acceder e unha serie de entidades dentro do movimento, como o Consello Federal de Moviment European, Comité Ejecutivo Internacional do Movimento Europeo, Comité Director do Movimento Europeo. Todo isto se pode acceder. Algún documento que alude a contabilidade, bueno, pues está aí. E hai un movimento liberal para a Europa Unida, o sede en Bruselas, e tamén hai un apartado aquí de membros do movimento europeo, bueno, pues que tamén lle podedes dar un vistazo en un momento dado, no ano 74. Logo hai correspondencia do movimento europeo, Consejo Federal Español do Movimento Europeo, toda esta correspondencia, toda esta serie de cartas específicas dese momento, que tamén poden cruzarse na web e poden aparecer tamén na delegación do Consello de Galiza, pero que aquí están. Logo temos congresos e conferencias do movimento europeo. Congreso de Múnich, Congreso de Cannes, de Bonn, de Londres, e aí vai haber unha serie de cousas, programa, invitacións, algún documento, determinados documentos se existen en cada caso, e todo eso se pode ir pinchando e vendo. Lucerna, París, etc. Bueno. Bien, Unión Federalista de las Comunidades Étnicas Europeas. Teño unha notiña aquí. Pois olvidémonos da nota. E aquí temos, pues, reseñas circulares e outras comunicacións que se poden, as que se pode acceder. Vamos a ver, o que quería o movimento europeo e que quería a Unión Federalista das Comunidades Étnicas Europeas era facer a Unión Europea. Esa era a idea. E no caso da Unión Federalista das Comunidades Étnicas Europeas era que España, a España democrática a que les aspiraban, estivera dentro da Unión Europea. E en ese sentido, pois, se atopar moita documentación e tamén alusións, claro, porque por outra parte o goberno de Franco tamén intentaba o mesmo. E aquí hai moitas posicións que non son en absoluto, torpedean a Franco en ese aspecto, porque queren que España entre, en fin, por o ben do país, non? Tamén pode haber algúns que sí torpedean, pero a posición xeral que eu vin, sin leerme todo isto, porque isto é unha locura,
nin necesariamente a miña función, pero bueno, a cousa creo que anda por aí. Despois pasamos ao capítulo de César e Xavier Albajar. Este é un apartado que ten que medrar máis porque no caso de César temos centos de artigos publicados en Sudamérica e tamén na Voz de Galicia que vamos, é unha avalancha e están digitalizados, pero non me dou tempo a poñelos aquí, así que hai que ir buscando a ver se ao longo deste ano un momento para completar eso, porque considero moi importante tamén que isto esté visible. E, bueno, de momento está visible, que é o que está visible? Pois unha serie de artigos relativos que non son de César, sino que falan de César, homenaxes que se lle fan, etc, etc. E, bueno, por certo, algunhas cousas que está metida aquí forman parte da época en que César era un mozo e actuaba en plan furibundo, guerra al flamenquismo e guerra ás corridas de toros. O sea que, como vedes, eso da guerra ás corridas de toros en absoluto, estamos en 1913, en absoluto de hoxe, senón que ven de lonxe. E aquí había un movimento importante na Coruña en ese sentido, ¿no? Bueno, pero por lo demais son traballos que aluden, que falan del, ¿no? E entre eles, pues ese artigo de Victoria Armesto, do que eu leí un anaquiño antes, que pues é moi interesante e además está moi ben escrito. Outra cousa que si está completa, e non é pequena cousa, é a colección Coplas del Domingo, a que se aludiu xa, da Voz de Galicia, ¿no? Bueno, pois aquí están todas as que están datadas, e as que non están datadas tamén o podemos, sei que non están. Están as que están impresas, hai manuscritos delas, e hai nas mecanografiadas. Bueno, pois facemos esa distinción. Bueno, aquí se pinchamos en calquera, pois eu que sei, non sei, pois non é. Son recortes de prensa, ¿vale? Son recortes de prensa, e isto estaba así xa feito por Javier, me imagino, e bueno, se escaneou así tal cual e así está. Logo temos ao final o tema de investigación, aquí xa aludín tamén, porque aínda que isto se pode ver no Anuario Brigantino, se se pode, estes son os traballos publicados no Anuario Brigantino, pero tamén hai un de Torres, que aínda non o puxen aquí, pero xa me prometeu que me vai dar o PDF que publicou na Nosa Terra sobre o Consello de Galiza, e creo que Pereira publicou fora do anuario tamén algunhas cousas que tamén intentarei conseguir para que isto este máis completo. Pero de momento xa os traballos do anuario pois xa están aquí xuntiños e xa non ten por que perderse. E remato ca galería, porque, bueno, a galería son imaxes e sempre máis agradable. Aquí hai unha serie de imaxes, algunhas xa as vimos. Temos a bandeira do goberno republicano, que está no museo. Pois hai un carné de César, un carné de prensa para traballar en París, unhas fotos del. Hai un documento moi interesante de toda a familia cando andaban na súa odisea francesa. E despois, bueno, tamén quise meter aquí a bandeira das Irmandades da Fala de Betanzos, ainda que non forma parte do fondo Albajar, de alguna maneira está aí tamén, porque Albajar representa algo que representa as Irmandades da Fala, ¿no? E que representa o Consello de Galiza. Logo, hai unha serie de postales do goberno republicano que facía por Nadal,
pois, por exemplo, aquí recordando o que era o Madrid do 36, no que tiñan que protexer con sacos de area pois, os monumentos. E en algún caso, aquí por exemplo Picasso lles fai un dibuixo para unha postal desas, e de paso pois, na postal pois, chaman a atención aquí a un embaixador, porque fai algo que non corresponde. Son postales moi curiosas, inencontrables absolutamente. Por exemplo, esta que ven a decir el agujero negro de Europa, ¿no? O buxeiro negro de Europa. Bueno. E logo hai, bueno, a portada da Constitución Republicana, que naturalmente forma parte do fondo a Constitución, e unha serie de fotos que aparecen en algunha das publicacións do fondo, que son fotos do triunfo e evolución da Segunda República, ¿no? E tamén fotos da Segunda República no exilio, ¿no? Por exemplo, temos aquí a Álvaro de Albornoz, e entre esas fotos no exilio, bueno, temos unha curiosa, el voto de Franco, porque Franco fixo un referéndum para que dixéramos sí, ou dixeran sí, ¿no? La mañana de ayer el jefe del Estado español depositó su voto en la urna del Pardo. Franco fue invitado a repetir el momento de depositar su papeleta por algunos fotógrafos. Su excelencia sonrió y dijo: no me van a permitir votar 2 veces. Qué gracioso. Que era tan demócrata. Bueno, tamén hai unhas cousas, unhas alusións non positivas a don Juan de Borbón, pois unhas un momento no 1967 en que Franco estaba a ver a quen lle poñía a coroa, non? Que non o tiña moi claro, tiña claro que tiña que ser un reino, pero había varios pretendientes e hai unhas coplillas satíricas aí ao respecto. E logo bueno, unha foto de Gordón Ordás, outra de don Emilio Herrera, que era un militar, un general. E logo hai aquí unhas fotos na esquerda, na parte inferior, de unha conmemoración da Primeira República Española, unha conmemoración que se fai no 69, e o que se ve ao fondo é a bandeira do goberno republicano que temos no museo, creo eu. Vamos, é o lóxico. E se ordeno os papeles, que están completamente desordenados os pobres, quixera ler un pequeniño colofón a todo isto e así rematamos. Pois sí, atopeino. Bueno, pois como colofón, a presentación da páxina web do Fondo Documental Albajar, direi que, mentras os Albajar actuaban ao máis alto nivel que lles era posible diante de Europa, o Consello de Galiza en Bos Aires tiña unha existencia precaria, de tal maneira que nos últimos anos Xavier Albajar prácticamente se quedou sen interlocutores en América e só defendendo Galicia e as súas reivindicacións diante de Europa. Nin os galegos teóricamente comprometidos do interior facían moito por estar presentes onde debían. Por exemplo, nas reunións previas ao Congreso de Múnich, Xavier facilitou unha lista de personalidades galegas que serían convidadas polo movimento europeo e, sen embargo, ningunha delas asistiu. Ese cuarto Congreso do movimento europeo, denigrado como contubernio de Múnich polo periódico Arriba, celebrouse entre o 5 e o 8 de xuño de 1962 co telón de fondo dunha oleada de folgas mineiras en Asturias e dun primeiro fracaso español no intento de entrar na CEE. De España, tanto do interior como do exilio, existiron 118 políticos de todas as tendencias, a excepción do Partido Comunista. Don Xavier deixou escritas estas palabras que definen moi ben o espírito dos galegos cando non somos capaces de xuntarnos cos nosos, nin siquera de recoñecer o bo traballo de algúns dos nosos. E con elas remato. Di don Xavier:
Al instalarse en España un sistema democrático, el señor Tarradellas, presidente de la Generalitat de Cataluña en el exilio, volvió a su tierra, donde fue recibido con todos los honores y siguió ejerciendo como presidente de la Generalitat. Y el señor Leizaola, en un acto simbólico, transmitía sus poderes al señor Garaycoechea, recién nombrado Lehendakari del País Vasco. En Galicia, sin embargo, se olvidó a los hombres que durante más de 30 años la representaron dignamente en todos los organismos que desde el exilio lucharon para que España volviera a ser una democracia. Gracias.